la China, chama sección. Ollos moi negros, moi negra pel. De Senegal chamase Cheik. Saben os meus fotos de todas. No Algarabella igual que son. Dentro dun peito hai un corazón que bate sempre pena e amor. O Algarabella no mundo inteiro, todas as cores tiñen o ceo. Eu prefiro rosa. E ti dis a mí? Son menos nena. Menos nena ti. Xogo con monecas. Xogas con camións. Segues a ser Clara. Sigo a ser Antón. O que nos define. Sermos persoas, sen marcas nin moldes. Vai en bicicleta, tía Dorotea, leva un pé no chan e non pedalea. Hai cerca dun ano que está a aprender, mas nunca se solta por medo a caer. As veciñas rin mozos e vellos, porén os cativos están moi contentos. A que han de premiar con banda coroa. Te digo, todiñas e todas estamos contigo. Dalle, non sabemos irche a unha carreira e sabemos ben que has chegar primeira. Non choro café, nin levo nas veas a tinta das luras, nin froitos das eras. Teño a pel moi negra, mas as miñas bágoas son iguais que as túas, quentes e salgadas. Pido só vivir nun lugar no mundo onde haxa paz, sen odios nin muros. Auriga sen cabalo. Vai en cadeira de rodas, a soñar que é unha auriga. Hai festa grande e o pobo acode a velo na liza. O circo estala en aplausos e os aplausos en cantigas. As cantigas en historias que contan cousas moi lindas, como aquela dun rapaz que está tolleito e camiña polo carreiro dos ollos. Ten as redeas ben sastridas e o cabalo que non hai ten orballadas as crinas. E de tanto imaginar, o seu soño cobrou vida. O neno poido caminar e converteuse en auriga. Eu son forte e, aínda que non o creas, sangue activa teño nas veas. Na cadeira de rodas vou e ben feliz que estou. O neno soña experto, coas risas e as cantigas, mentres que todas acaban en historias moi lindas. Na miña cadeira de rodas dou voltas sen parar. Non paro de soñar con axudar a xente eternamente nun mundo diferente no que todos e todas respectemos a xente tal e como é. Ti, os meus ollos. Explícame as cores que eu non podo ver. Aquilo de a vermella, di que sabor ten? A vermella arde e pica tamén. E xa amorodos, e risas, e ven no sangue das veas a todo o correr. Agora o verde, que música toca?
Brinca polo campo coas ervas e as follas, e xoga coas ras xunto das lagoas. Ten sabor a menta e deixa na memoria, canta cos pasaros e come tozoa. Sei que son azuis o ceo e o mar. Sabes ti máis cousas? Podes cheirar? É moi saborosa e perfuma o sal. Molla a lúa e rómpea e volve a mollar. Escoita a budina co seu temporal. É a cor azul que teima a cantar. Perece coas nubes moi altas no ceo, non quere que a cubran, non gusta de veo. É a violeta que te conteu. É a cor da muller, que o fume morada hasta tecer, traballando ata anoitecer. É un campo moi de lavandas, sabe a moras e uvas, vai coméndoas mentras anda. É a parella donde medra entre o legume e os rompillos, entre os girasois e o millo. Cando o sol nace ao alvorecer. Cando o lume comeza a aquecer. Si as cores son como bien chelos e saben amargas ou a caramelo. Unhos son liscairos e outros non o tiñen. Hai nos que reúnen e hai nos que acarician. Traballo. Leva un gran bigote o señor Senaro e se non lle pide fregar ben os pratos. A señora Lidia ten que se poñer unha funda azul dentro do taller. El vai á oficina, limpose en engurras, porque pasa o ferro e falla as costuras. Ela arranxa autos, cociña moi ben, osa sobremesa fillos con el. No bar é onde ela quere estar, coas nenas dormidas, Senaro está a descansar. Ela pon o traxe de árbitro mentres el vai ver coas nenas o partido. Ela no taller cheira a gasolina, el a colonia na oficina. O señor Senaro cociña un pato, a señora Lidia espera un anaco.